Facemos esta roda de prensa para dar a coñecer un escrito que remitimos á Xunta Electoral Central en relación cas decisións adoptadas por esta Xunta para a emisión, vamos a decir, do voto emigrante, do residentes ausentes. ¿No? A ninguén se nos escapa que o voto dos residentes ausentes durante moitos anos foi polémico pola falla de garantías na emisión dese voto, non? O fraude sobre este voto sempre planeou, sempre estivo planeando o fraude sobre a emisión deste voto, non? En a recente reforma da lei electoral, pois de algún xeito se tratou de corrixir, aínda que fora en parte, a posibilidade dese fraude, non? Establecendo o voto rogado, o voto individual. O acordo que adoptou a Xunta Electoral Central interpretando a lei electoral desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego é absolutamente escandalosa, absolutamente intolerable, porque esa decisión, esa interpretación da Xunta Electoral Central abre a porta outra vez ao fraude masivo no voto dos residentes ausentes. Cando esta Xunta Electoral nada menos que dá como admisible solicitudes presentadas por fax, ou cando interpreta que se pode considerar válido solicitudes que foran recibidas por correo postal en un mesmo sobre, en a que, sen existir indicios dunha xestión colectiva do voto por terceiros, se traten de agrupación da solicitude de voto de colectivos familiares ou similares. Eu non sei como se pode interpretar semellante cuestión. O sea que ao final, nada menos que deixará en mans, non se sabe moi ben de quen, das oficinas do censo electoral, pois determinar si existen indicios ou non de xestión colectiva, que é un eufemismo, no? Do voto por terceiros, no? Realmente é sorprendente, no? É intolerable. E, dende logo, desta decisión, por suposto, non se deu conta as formacións políticas con representación parlamentaria, ou cando menos no caso do BNG, así foi, non? Polo tanto, nestas circunstancias, nestas novas, vamos a decir, reglas que establece a Xunta Electoral Central, tampouco é de extrañar que reaparezan as vellas prácticas do Partido Popular. Claro, así nos atopamos o señor Núñez Feijó facendo campaña polo Partido Popular en Buenos Aires, por certo, mentras Galiza ardía, verdad, en fin, de xeito significativo, ou cargos do Partido Popular pedindo DNIs e pasaportes para asistir a esos actos de tinte electoral, ¿no? Francamente, a Xunta Electoral permite coa súa decisión o pucheirazo electoral outra vez, ¿no? Estamos nunha democracia de un perfil baixo, dunha democracia manifestamente mellorable, tamén porque en democracia e nada menos que nunha, diante dunhas eleccións xerais, os medios públicos nin siquera os medios públicos de comunicación nin siquera favorecen, verdad, pluralidade de opcións en debates ou en aparicións nesos medios, non? Pero tamén teño que decir que decisións como esta da Xunta Electoral Central non teñen lugar ou non son posibles en ningún lugar de Europa. E se me apurades, nin en moitos outros países, non? Nin en moitos outros países cunha grande emigración, por certo, emigración recente, pasa o que pasa no Estado español. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego envía un escrito á Xunta Electoral Central para que, dende logo, en fin, reconsidere esa decisión e, dende logo, manteña como criterio que o voto ten que ser individual, que as solicitudes colectivas teñen que ser rexeitables e, polo tanto, feitas esas solicitudes individuales de voto, ese voto individual a través
dos servicios de correo dos países de orixe, ¿no? Eu, cando se está falando de fax e cousas polo estilo, eu non sei xa porque non permita a Xunta Electoral Central facer o voto por Facebook ou por Twitter, porque isto de verdad é absolutamente impresentable. Eso que vos temos que comentar, supoño que tedes, porque tedes o texto do noso escrito, do noso recurso.